Creo que Galiza será na paz que se aveciña un peirán de Europa, unha antena do mundo, pero máis que ningunha outra cousa será un faro da civilización atlántica. A vida señeira de Galiza, cos seus poderosos sentimentos e a súa nobreza moral, dará por fin unha nova expresión da súa orixinalidade. Galiza non sabe dicir derradeiras palabras, porque sempre fuxeu do mundo material cangado de egoísmos e de vana intelixencia, pero eso sí, sabe dicir primeiras palabras en períodos universais de iniciación e de sosego creador, cando as almas comungan en ideais de pura beleza e de puro ben. Eu creo na resurreición do noso xenio celta e no renovo das cultas virtudes da nosa raza. Galiza xa non será nunca máis un curruncho apartado do comercio humano, un Fisterre onde a terra se acaba e o mar comeza.